A Lei de Recuperación da Terra Agraria impulsada dende a Xunta de Galicia e as vantaxes que pode supoñer para o rural en xeral e para o sector vitícola en particular foi un dos temas centrais da segunda xornada divulgativa das Indicacións Xeográficas Protexidas de Galicia. Imos prestar unha especial atención a eses proxectos que teñan como obxectivo recuperar a terra agraria, poñer en valor esas terras que agora mesmo poden estar en estado de abandono ou infrautilización. Estamos convencidos de que a viticultura e o sector do viño é un dos que pode contribuir en grande medida a axudarnos neste obxectivo de poñer en valor o territorio galego. Santé explicou que a nova convocatoria contará cun orzamento de case 1 millón de euros que se destinarán a proxectos de cooperación como este, posto en marcha entre 15 adegas e 6 grupos de desenvolvemento rural, entre eles o do Salneso e a Umia. Esta xornada de hoxe que nos permite poñer en valor pois un produto tan importante para o agro galego como é o viño. Pero sobre todo eu quero destacar este traballo conxunto dos GDRs. Estes proxectos son para min un exemplo de como que hai que traballar no desenvolvemento rural e cos grupos de desenvolvemento rural aunando esforzos, non, por un obxectivo común. O obxectivo final deste proxecto é poñer en valor os viños elaborados polas Indicacións Xeográficas Protexidas de Galicia. Desde os concellos como o que estou, que ten un pasado de certo esplendor ou de certa zona de produción vinícola, pois que se convirta tamén nalgo do presente e, sobre todo, tamén de algo de futuro para nunca perder e sempre sumar un elemento máis á potenciación económica desde o rural, desde as zonas. A programación enmarcada no plan de dinamización rematará este sábado cun túnel do viño no Pazo de Goiáns, en Boiro. O proxecto de cooperación está subvencionado a través da submedida de cooperación no ámbito líder do PDR de Galiza 2014-2020 e a finalidade deste proxecto é impulsar a XP do viño de Galicia co obxectivo final de reforzar a súa presenza nos diferentes mercados. Estas xornadas son un dos piares do proxecto Viños da XP de Galicia, Viños que falan de nós. Completarase con accións relacionadas co enoturismo e coa comunicación.